Que tal, festeiros? Comezan as festas do verán de Boiro e como non podía ser de outro xeito, aquí viñemos para recoller os mellores momentos. Teremos a mellor música tradicional, a festa da Malla do Centeno e a festa da Orella da Boliña. Alá vamos! Que vivan a festa de Boiro! Viva os Salnés! Canal Rías Baixas, el número 7. Eu cheguei na época do proxecto Leña Verde e de repente alucinaba que a cantidade de artistas plásticos, audiovisuais, poetas, actrices, actores, o sea, que había aquí e me parecía como un caldo de cultivo espectacular do que anos máis tarde foron saindo un montón de cousas. No meu proxecto personal foi tamén como o punto de encontro donde medrou o meu primeiro traballo discográfico e, bueno, creo que de valorar todo o feito musical e todo o que rodea. Temos unha das salas do Barbance e me atrevería a decir de Galicia que programa concertos e espectáculos dignos de grandes cidades e que temos aquí en Boiro. Vivan a festa de Boiro! lembrar como era a tradición da malla, pois e velo algo que non vivimos nós, pois sempre está ben. Nada, agora estamos agardando mentre soan as gaitas a que lle dean a volta
o millo para seguir vendo, pero moi contentos. É a primeira vez que vexo algo así, eu, por exemplo. E que aparte é dos pouquiños sitios onde se sigue representando isto nas festas. Sí, sí. Meu pai contaba que cando ele era neno deixouse de facer. Xa ten 68 anos, pois imagínate. Facíase, bueno, pois tradicionalmente, pero sí que é verdade que dos poucos sitios onde se fai dá gusto poder velo, polo menos á sombra, que hoxe fai un sol. A ver, que ves así de fermosa, a min gustaríame saber que tal, que che están parecendo estas festas do verán? Moi ben, sempre me gustaron porque son de Boiro, obviamente. Veño así vestida porque como non podo vir vestida de tradicional, por culpa da perna non podo, e máis agora non estou no grupo de pandereta, lamentablemente, pois darlle un pouco de guiño ao que podía facer antes, tocando a pandereta, con vestida, con as joias e con todo eso. E que xa vexo que tes os pendientes tradicionales. E máis os collares, E os collares. que fixen eu tamén. Estes elaborastelos ti? Sí, sí, fixemos un curso de facer collares, fixémolos nós. Pois este ano, aínda que non se poda bailar, sí que se ven unha ver aquí o espectáculo Sí, este. sí, sempre veño, sempre que podo, sempre veño. Agora, a pesar de que teño a perna mal, tamén. A ver, contanos, que te está parecendo a festa? Ai, estupenda, teñen de todo, a malla foi fantástica, os nenos teñen aí os xogos tradicionais que o pasan pipa e as rapazas que estuveron bailando, estupendo. Que che parece a parte tradicional do da malla do festa? Necesaria, sobre todo para os pequenos e que aprendan o que era a tradición de mallalomillo, de recoller o cereal, é estupendo, fantástico, a verdade. Vos que sodes de aquí de Boiro? Somos de Boiro e o neno de Ferrol. Entendo que esta cita non a perdedes. Non a perdemos ningún ano. Gústache andar cos zancos? Sí. É a primeira vez que o faz? Sí? E pareceche difícil, fácil? Fácil. Son teus os zancos? Non, son uns xogos que están postos aquí polas festas de Boiro e que estamos disfrutando aquí coas pequenas. E contanos entonces, ela monta nos zancos e ti vas agarrando para ir? Sí, desde atrás para asegurarlle a posición, porque realmente é a primeira vez que o falla non sabe facelo. E estamos aprendendo. Ao mellor algún día chega a ir solta, non o sabemos. Que é a primeira vez nas festas de aquí de Boiro? Non, somos de aquí, vimos todos os anos. Cita obligatoria. Cita obligatoria en Boiro, sí. Con moitas ganas de que comenzaran as festas de verán. Sí, sobre todo as pequenas, claro. Canto tempo levades ensaiando? Eu empecé con 5 anos e medio, por aí. E ti? Diría que empecé con 3, pero sí, empecé con 3, ainda que non sei cantos anos levo. E ti pensas que cando seas unha chica maior vas seguir bailando? Sí. Coméntanos como é eso, non? Da coordinación e de ensinar a rapazas e as que xa non son tan rapazas este baile tradicional. Pois eso é algo que a veces leva o seu traballo, pero logo en momentos como este, cando elas están tan contentas mostrando e todo eso, é moi satisfactorio para todas esas tardes, a veces de verán, que pasamos ensaiando e traballando todo o rato, pois momentos como estes gusta moito e é moi satisfactorio para elas. E cantos anos te levas dedicando ao baile? É un montón, dende pequena. Eu creo que 20 anos polo menos, porque cando eu era pequena estabas ti xa dando clase. Sí. Ou con túa nai. Entonces, ti fostes as clases dela dende que eras unha rapaciña? Fun cando era pequena, deixei e agora retomei fai uns cuantos anos. Que opinas das festas de aquí? Para mí son as mellores. Serán as mellores do Barbanza ou que? Coas de Ribeira, supoño que sí. E que tal, gustache este día de música tradicional? Claro, eu desde rapaz sempre acordo esta festa, o de mallar o mallo e todo, desde rapaz.
Ti algunha vez viñestes aquí a mallar o mallo ou máis ben a mirar? A mirar, Ti prefieres dende a barra? desde a barra sempre. A cerveciña parece que sabe mellor cando escoitas boa música, non? Sí, sí, por eso non hai duda, Cal me dirías que é o día favorito para ti? Hoxe, Hoxe? o sábado. Sí? Música Máis tradición hai. E gustache eses días de tradición? Sí. É importante, verdade, que de vez en cando se fan estas cousas para lembrar, bueno, que éramos a nosa cultura. Para min sí, vamos. Hoxe hai que darlle caña. Entonces, como se lle dá caña aquí nas festas de Boiro? Buf, vamos perder 3 días de vida hoxe. Sí? Cal é o día que máis te gusta a ti? O lunes das Peñas. Sí? Home, Ti vas vir tamén nunha peña? eu fui un fundador das Peñas. Ah, sí? Sí, sí. E fai cantos anos estamos falando? Pois haberá 13 ou 14 anos. E sigues aquí ao pé do cañón? Home, hasta que morra. Fiel ás festas do verán de Boiro. Home, por favor. E máis, as festas do Boiro, día 29. Aí o deixo. O día 29, todo día son o Boiro de arriba. De onde ven esta tradición, non? Da festa da malla do centeno. Esta tradición ven de moi vello xa. Antes de haber as máquinas, mallaban así cos manllos eses, e despois, así que mallaban, as mulleres iban virar ao centeo. Esta tradición a cantos tempo se pode remontar máis ou menos? Facía isto? Fai moitos, era unha rapaza, esa son unha vella. E facíano na túa familia, a túa abuela, a túa nai? Sí. Meu pai, sí, meu abuelo, sí, os homes facíano todo. E vos que vides todos os anos a facer aquí unha pequena representación do que se facía? Sí, vimos todos os anos. Bueno, menos os anos pasados, cando foi da pandemia. Que vos está parecendo este día de música tradicional? A mí gustame moito, É máis ver como mallan o centeno? Tamén, mira que maravilla. Mira que maravilla. Nós queremos facer a festa e a festa ten que ser moderna e para todos os gustos, pero sin perder sempre as nosas raíces. Son moi importantes recuperalas. O ano pasado non pudemos ter a malla e quixemos que este ano nos acompañaran, por iso lle pedimos á asociación que viñeran a facer o que se facía desde hai moitos anos nas festas de Boiro o sábado, que era a malla. E como vedes, hoxe levan aquí toda a mañán preparando para que as novas generacións, sobre todo, vexan o que se facía hai moitos anos e como se recollía, como incluso eles explican, a quen se acerque e explican como se fai todo o proceso. Bueno, que tal, alcalde? Eu quería saber, estamos comezando, non? Como quen di estas festas do verán de Boiro, pero que nos podas facer unha valoración xeral de como está empezando ese arranque das festas. Bueno, a verdade que moi contentos co arranque, iniciámolo onte ás 8 da tarde, vamos a dicir, co chipionazo, e a verdade que moi ben, non? Depois ás 10 tuvemos o pregón, bueno, ás 8 tuvemos unha charanga percorrendo todas as calles comerciais de Boiro, ás 10 tuvemos o pregón, depois tuvemos a orquesta, tuvemos festa tamén de xuventude aquí no Parque da Cachada e a verdade que onte moi ben e, bueno, e o arranque de hoxe a mañán, pois un sol espléndido, a verdade que moi contentos, non, con este arranque. Importante a representación que se estaba facendo fai uns intres aquí da malla do centeno, verdade? Sí, bueno, nós o que fixemos na programación é manter as tradicións, como non pode ser de outra maneira, non só as tradicións, sino tamén os grupos tradicionais mezclados, pois, bueno, con grupos de actualidade e bueno, grupos consagrados, non? A verdade que é unha mezcla, a verdade que foi está sendo un éxito tamén, porque temos varios puntos onde temos actuacións para todos os públicos, para nenos,
para xóvenes, para persoas de media edad e tamén para persoas da terceira idade, non? A verdade é que está sendo un éxito, xa empezamos o ano pasado con este tipo de programación e este ano pois a melloramos quizás, non? E de aquí a, bueno, aínda a de días que quedan, vai haber tamén bastante programación, non? Entre outras cousas, o Día da Peña e vai vir Camela. Sí, a verdade é que, bueno, o que estábamos falando, non? Hai espectáculos para todos os gustos e para todas as idades, non? Efectivamente, e sen esquecernos dos fuegos, non? Que ano a ano vai a máis, e, bueno, temos a Miquel Erenchun tamén, temos a Camela, temos o Día das Peñas que tamén vai a máis, bueno, a verdade é que, bueno, contentos, non? Viva as festas do Boiro! A mí gustaríame saber cantos kilos de orella estades servindo hoxe. Sobre 110, 120. 120 kilos de orella? Sí, normalmente sobre entre 700 e 800 racións dan. Coméntanos, como foi a elaboración? Estivestes traballando nela? Sí, a verdade que é algo. Isto é traballeira porque, o sea, primeiro ven as orellas, hai nas que limpar, despois poñelas a desalar, o día anterior cocelas. Ayer, porque é imposible, sabedes que se coce xa mañán, quente é imposible cortala. Onta a noite, antes de ir para a festa, dar unha voltiña, pois 10 personas, 2 horas ou así, máis ou menos, a cortar en cachiños todo. E a afluencia de xente que está destendo, caramba, cumple cas expectativas, non? Sí, e cada ano pensamos que hai máis, sí, como todos os anos. Ademais o tempo axuda, hai moitas actividades, a malla, bailes gallegos, eso é todo bo. Totalmente, por aquí hai mogollón de ambiente, e ademais estou vendo que xusto detrás de ti están estes homes mallando aquí duro tamén, sí. Pero é unha cadena de produción total. Sí, total, aquí vai desde cierre a envase. Sí. E ti que parte levas? Eu este ano tócame botar o pimentón, xa ves, un saca, outro prepara platos, eu boto pimentón, outros botan aceite, uns palillos, pan, e despois salen pola bodega, quen queira, refresco ou viño. Pois nada, eu xa non vou a roubar máis o teu tempo, así que veña, xa podes ir para traballar. Gracias a vos, chao. Merecen un homenaje, porque é un barrio pequeniño, fan o carnaval, aí hai filloas, hai orellas, hai todo, fan o magosto, fan a festa da boliña, ahora están aquí, e hai que enfocaos ben porque merecen todo, de verdad. Es el primer día y estoy disfrutando, la oreja está buenísima, no la había probado y quiero ahora ver toda la tradición. La música tradicional. Y bueno, y disfrutando lo que pueda y creo que va a ser todo fantástico, que me lo voy a pasar muy bien. ¿Y el resto de los días vas a venir también? Hombre, claro, yo lo voy a, vamos, hasta el viernes que estoy. Todos los años venimos, tenemos aquí un piso pequeñito, esto es precioso y esta fiesta auténtica. Xa probaste esa orella? Sí, está buenísima. Sí? Sí. E ti que eres máis, de beber a orella con agua, cunha cerveciña, cun boviño ou cun refresco? Con viño. Sí, ¿no? O viño que non falta. Nunca. A primeira vez aquí? No, desde que compro el piso venimos toda la familia. Caramba, aproveitar. Hombre, hai que aproveitar da que ten. Sí, ¿de qué tal la orella? Muy rica. Y el vino también bueno, está fresquito.
puxestes toda fermosísima. Ando así a diario, Eu son así da Unha muller elegante. Chámalle como queiras. Elegante, diría, pero bueno, é unha falda preciosa. As cousas que ten 30 anos. Mire, ainda, sigues lucindo de maravilla. Teño o corpo como hai 30 anos. Veño todos os anos. E que che está parecendo este ano? Unha maravilla, isto non hai cartas que o paguen. E aparte hai moito ambiente, moita xente. Moita xente, a xente compórtase moi ben. Isto é unha maravilla, tiña que ser máis a miúdo, non tiña que ser de ano en ano, tiña que ser máis a miúdo. Cada pouquiños meses veña festas. Eso, hai que aproveitar o verán, porque isto logo se marcha. Yo soy de Donosti, pero es que Boiro es la hostia, esto es maravilloso. Sí. Y esto yo no lo he visto, me ha recorrido fiestas, no lo he visto en ningún lado, que te den gratis, así esto. Y bueno, el clima que es como en Donosti, que es verde, playa, y luego el marisco, que es la hostia. Allí vas a comprar marisco y te arruinas, y aquí vas a la plaza y sales más feliz que Dios. Boiro forever. El médico me dijo, hay que beber 2 litros de agua al día. Digo, tío, con el vino que hay aquí en Galicia, ¿cómo hostias vas a beber agua? Eso ningún médico fai. Bueno, festeiros, nós xa probamos a orella e agora vamos ir un sintres a publicidade. Agardade aí sentadiños no sofá que agora vimos. A punto de probar a orella de aquí. Sí, a festa, que ten, a verdade que é a mellor orella que podes tomar por todas as festas que hai alrededor de aquí do pobo. Entendo que xa viñestes máis veces á festa, non? Sí, pois a verdade que un día para sair un pouquiño da casa, estar coa familia, cos fillos, disfrutar un pouquiño deste bo tempo que temos que é increíble. E bueno, que máis se pode pedir, non? Pois digo eu, e daqui imagino que para a noite a bailar diante da orquestra, non? Por suposto que sí, non faltará. Aquí a muller tamén se anima ca orquestra, non? Ca orquestra o que faga falta, nós botámonos a todo, hai que disfrutar de festas de Boiro e da música tradicional, sobre todo que xa o día que hai que representala e hoxe enarbolécese. Que tal está indo a festa? De momento moi rica. Sí. Probaste la orella, non? Que che está parecido? Mellor que a do ano pasado. Esta orella mellor que a do ano pasado? Más rica está. Pa min. É que temos aí a comisión da boliña, que xa nos falaron dela, que se están esforzando en mi madriña. Traballan a gusto, Organiza Concello de Boiro. Colaboran Concello de Boiro. RS Bike, venta, alugueiro e reparación de bicicletas, BH, Trek, Megamo, cascos, luvas e todos os complementos para gozar rodando. Moe Flex, tenda especializada en artigos de descanso, colchóns, almofadas, bases tapizadas, somieres, canapés e camas articuladas. Distribuidor oficial Flex, Moe, o descanso que mereces. Consultoría de CES, seguros de empresa e particulares, asesoría fiscal, contable e laboral de autónomos, venta de inmobles e xestión de comunidades. Sumamos confianza. Boiro Tenda, o teu baño, a túa cociña, os teus soños. Boiro Tenda, desexámosche felices festas. LB Equipo Estético. En LB Equipo Estético axudamos o teu corpo a recuperar, manterse ou superar a barreira entre onde estás e onde queres estar, o que nos convirte no teu aliado. Xestión Boiro, asesoría xurídico-laboral, corredores de seguros, cumplimos 10 anos asegurando a túa tranquilidade. Alucine, gran variedade en iluminación interior e exterior, lámpadas, plafóns, bombillas, a luz do teu fogar en Alucine. Pesado Barbanza, suministros e alugueiro de maquinaria para a construción,
imaxería diversa, andamiaxe europeo. Visítanos na nosa nave no Polígono Industrial de Espiñeira. Que tal, festeiros? Nós por aquí seguimos nestas festas do verán de Boiro que veñen cargadísimas de eventos. Xusto por detrás de min, a banda da lexendaria Amy Winehouse facendo tributo á artista. Imos a vela. Que te está parecendo a banda de Amy Winehouse? Contanos. Estáme encantando. A primeira vez que os vías en directo? Sí, a primeira. E que te parecen en xeral as festas de Boiro? Eres de aquí? Sí, son de aquí, as mellores. As mellores? As mellores en dúbida. Ata agora viñestes onte tamén? Sí. Onte, hoxe e os días que queden, non? Todos. Sí. Que viva as festas de Boiro, non si? Vivan as festas de Boiro e viva Boiro. Moi boa, ten unha voz espectacular e moi boa música, lembrar. É que está sonando de maravilla, nós estábamos falando antes, pero sona super ben. Son moi ben, é unha noite, ademais con moi boa temperatura, estáse genial, estamos a disfrutar moito. Ti coñecías as cancións ou eres máis ben das que tararean? Tarareo, son unha fan de Amy, pero tarareo, non? Bueno, aquí o inglés é demasiado, nos pide demasiado. Eres de aquí, de Boiro? Sí, bueno, de Santiago, pero levo aquí moitos anos xa. Ah, vale, entonces imagino que as festas do verán non tas podes perder. Non as perdo, non. A bailar, perfecta. Gusta vos a banda de Amy Winehouse? Sí. A mí sí. E o señor? Que vive as festas de Boiro. A ver como bailades, eu quero ver. Viñestes a propósito a ver o concerto de Amy ou tamén vos colleu por sorpresa como por algún... No, a ver, estábamos estes días de festas por aquí e era outra cosa máis que ver. É que está che gustando? Sí, moi guai, moi guai. Está ben, que canta moi ben ela tamén. Así que xa estivestes estes días por aquí polas festas de Boiro? Sí. E que tal as festas? Moi ben. Vos de onde sois? Eu de Ourense, ela do Carballiño. Ah, entón vides adrede aquí a festas? Colegas que son daqui e viñemos un día. Que te está parecendo o concerto de Amy Winehouse? Unha locura, a verdad. Unha pasada. Unha pasada, sí, moi ben. Impresionante. Parece ela. Totalmente. Sí. É unha banda, aparte a banda é a banda original. Sí, é a banda original e ela, bueno, pois canta de maravilla. Eres daqui de Boiro? Sí. E que te parecen as festas do verán de aquí? As segundas mellores porque eu son de Cabo de Cruz, entonces eu, para mí o Carmen, pero Boiro moi ben tamén. E o mellor día das festas do verán de Boiro, con que día te quedas? O lunes. Co día das peñas? Sí. Por ahora sí. Maravillosos, encantadores, me encanta. Para mí son siempre todos, pero este en especial. É a primeira actuación a que veño. É a primeira actuación. Sí. E a túa, que te parece esta actuación? Esta gustame. Vin a propósito a velos, sí.
Coñecías, imagino que coñecías o grupo, non? Sí. Eres de aquí da zona de Oiro? Non, son de Portosí. Eres de Portosí? Sí. Bueno, ves de máis ou menos cerquiña. Sí. A primeira vez nestas festas do verán? Este ano, sí, a primeira vez. En xeral, xa viñeras máis veces? Sí. Veño a cousas concretas. A cousas concretas? O que me gusta nada máis. Vou vir hoxe e vou vir o martes. Entonces, que hai o martes? Contame, que ves a ver? Veño a ver un grupo que hai pola noite, ás 12 da noite, as Broken Beats. Eu vexo que estades moi animados, que te está parecendo a festa? Ai, pareceme estupenda, é o segundo ano que veno e me encantan as festas de Boiro. Sí? Estou feliz. Gústache a banda de Amy Winehouse? Encantou a banda de Amy e encantou a Yara de Elton John tamén. E o ano pasado de Mecano tamén, encántame todo. Estou de vacacións e quedome toda a semana que me encanta. Non iba a quedar, pero ahora xa quedo. Recendo este día. Estamos encantando, é moi bonito todo. A primeira vez nas festas de Boiro? Non, non é a primeira vez. Vos sodes de aquí? Vimos moi a menudo. Moi a menudo? No. E a banda de Amy Winehouse, a primeira vez que a vedes en directo? Sí, é a primeira vez. E que tal, como son? Tamén, está moi ben, Sí. Moi ben. Que te están parecendo as festas do verán? Geniales, moi boas. Tiñas moitas ganas de que comezaran? Hombre, claro que sí. Desagardando todo o ano para que veña este día? Home, todo ano non, hai máis festas. Hai máis festas, verdad? En Boiro hai actividade. Hai ambiente. Andy Collins on trumpet. Okay, I have a feeling you're going to know the next one and you're going to... Que te está parecendo esta noite? Moi ben, moi bonita. Sí. Que eres de aquí de Boiro ou ves a festa? Somos aquí ao lado de Rianxo. Sois de Rianxo? Pero bueno, casi de Boiro. Sí. E que vos está parecendo a banda de Amy Winehouse? Moi ben, a verdade, sí. Esperábamos que fora un pouquinho máis parado, pero estamos pasando moi ben, Vos que sodes máis, de vir a este tipo de concertos ou é ir a bailar diante da orquestra? Nós somos de ir onde haxa barra. Sí, danos... Importante é darlle bella. Sí, que a música acompañe, pero sí, nós somos de barra. E que te está parecendo este ano as festas de Boiro? A verdade, viñamos hoxe só o primeiro día que vimos, pero moi ben. E de repetir estes días que teñen moi bo cartel, fixeron un cartel moi interesante este ano. Eu penso que vai salir a festa ben.
chegou un dos momentos, sen dúbida, máis agardados da noite, por que non dicilo desta forma, un dos momentos quizáis máis agardados polos boirenses neste ano, que é o espectáculo pirotécnico das festas de Boiro do verán, acompañado tamén un corpo de baile maravilloso. Imos a ver este momento tan especial. Foi increíble, verdade, esa mezcla da música, da danza, unha idea, ademais, que en pouquiños sitios hai. Sí, empezaron aquí para 3 ou 4 anos, pero ahora xa vimos todos a mirar o doble espectáculo. Todo, estuvo fantástico, o sea, non hai nada que objetar. Así dá gusto vir, verdade? Dá gusto vir, a verdade é que a min sorprendeume bastante. Bueno, xa é a segunda vez que nos atopamos, tía máis eu, e a verdade é que estamos anonadados, porque foi un espectáculo tanto pirotécnico como de danza espectacular. Canto tempo levou a organizar isto? Isto en xeral un montón. Nos a verdade que estamos o grupo de aquí que nos encargamos solo da parte de baile tradicional, solo desa parte, e somos 5 persoas. E nos falta unhas 6 persoas solo da parte tradicional. Imagínate, a lírica, o ballet, a parte de ballet e todo o demais espectáculo musical. Un montón de tempo. Cantos bailaríns poden estar aquí hoxe? En tradicional creo que éramos 37, máis 10 pandereteiras e os gaiteiros, non? Vexo ademais que a xuventude, a xente moi xoven, está participando, non? En formar parte deste grupo de música tradicional. Sí, bueno, a verdade é que todos os rapaces e rapazas que participaron son das escolas que temos, bueno, as distintas asociacións no Ayuntamiento, e a verdade é que sí, aínda seguimos facendo un chamamento para que todos os nenos e nenas se animen e veñan, pero sí, a verdade é que temos moita canteira todo. Nas festas sempre hai artistas do panorama nacional ou internacional, pero é importante dedicarlle un espazo tan importante para nós, a música tradicional, pero tamén os nenos que están todo o ano ensaiando, bueno, nenos e non tan nenas, que están todo o ano ensaiando, e que é unha forma de visibilizar todo o traballo que fan nun evento tan importante con tanta repercusión como este. Festeiros por detrás de min, nin máis nin menos que Camela, pero, ollo, antes de velos a eles, vamos a ver que foi o que gravaron os nosos compañeiros o Luns das Peñas.
que me has dado, sin tu cariño yo me habré enamorado. Miña nai festeiros, agora sí, chegou un dos momentos máis agardados destas festas do verán de Boiro, porque detrás de min está o lexendario dúo de Camela. E por aquí, polo que ides ver, todo cheiño de fans de corazón. Imos a velo. De olvidarte no lo conseguí, lleno de recuerdos todos hablan de ti, la casa vacía, mi alegría, estoy muerto en vida si no estás aquí. Dime que sientes lo mismo que yo, dime que me quieres, dímelo. Cuando zarpa el amor, navega ciegas, es quien lleva el timón. Y cuando sube la marea, mi amor, soñaremos juntos llenos de ilusiones, veremos las estrellas de mil colores, en una se apague nuestra. Que te está parecendo? Unha maravilla, vamos. Vos que sodes de aquí de Boiro? Nós somos de Boiro. Entonces, como as festas de Boiro, imagino que nas hai. Pois sí, unha maravilla, a verdad que sí, a verdad que sí. Chicos, eu vexo vos moi animados. Sodes fans de Camela. Sí, pero nosotros es que somos de Valencia. Hemos venido desde Utiel para ver a Camela. Cuéntame, ¿cuál es tu canción favorita de Camela? La estación del tren. Quiero que tú vuelvas, que sigan los pasos que seguiste, es que yo sin ti no viviré. Quiero que recuerdes lo que juntos pasamos tú y yo. No comprendo por qué tú me dejas, se quedó la. A ver, temos aquí a un fan incondicional de Camela que parece ser que ven dende Euskadi, verdade? Pavelos, que tal? Como, contanos, como de fan eres de Camela? Moitísimo, moitísimo, sí, os sigo desde o 99. Eres de Euskadi e medio galego, podes? Non, son galego, pero vivo en Euskadi. É moi fan de Camela, verdade? Sí. Entendo que non é a primeira vez nun concerto deles. A segunda. É a segunda, que te está parecendo este? Ben, todavía falta que salgan os hits. Claro, de momento, bueno, vai pouquiño a pouco, acaba de arrancar o concerto, rapaces, aínda acaba de arrancar. Pois nada, vexo que estás aquí moi ben acompañado. Con quen estás? Contanos. Pois con as miñas amigas do traballo. Estás cas compañeiras do traballo, ben acompañadas. Ex-compañeras de traballo, sí. Ex-compañeiras, a ver, por aquí, que vos parece? Bueno, María. Que vos parece? Ben, bueno, acabamos de entrar, pero bueno, ben, estamos esperando que dien polas máis conocidas e tal, para cantalas aí e quedarnos sin voz, pero bueno, moi ben. Para que este home se volva tolo. Claro. De olvidarte no lo conseguí, lleno de recuerdos todos hablan de ti, la casa vacía, mi alegría, estoy muerto en vida si no estás aquí. Dime que sientes lo mismo que yo, dime que me quieres, dímelo. Vexo que temos aquí fans incondicionais de Camela, que é isto? Unha toalla? Unha toalla. Dende novo, contame. Desde moi pequeno, antes de nacer. Xa antes de nacer, escoita. Antes de nacer era fan de Camela. E mira, que ves, de Lugo, logo? Sí, vimos de Lugo, todos. Primeira vez que ves o concerto? Sí, a primeira vez que estou. E que che está parecendo? Ben, falta un cubata máis que deixamos a botella fora. Ai, eu pensei que isto que estaba aquí ao ladiño era voso. No, eso é dos outros. Su amor por siempre vivirá. Cuando zarpa el amor, navega ciegas, es quien lleva el timón. Cuando zarpa el amor, navega ciegas, es quien lleva el timón. Y cuando sube la marea al corazón, sueño contigo que me has dado, sin tu cariño no me habría enamorado. solo sé que cuando te miro
que foi? Que se trouxeron aquí a ver o concerto totalmente de sorpresa. De sorpresa, totalmente, sin saber nada. Que che está parecendo? Moi ben. Dirías que tes as mellores amigas do mundo? Por supuesto, esas son as miñas. Que sodes, de aquí de Boiro? No, bueno, de todo, de Villarcía, Valga, Catoira, Barrantes, un pouco de todo. Todo do alrededor. Sí. Fan incondicional de Camela? Sí. Cal é a túa canción favorita? Contame. Cuando zarpa el amor. Oh, un clásico, ¿no? Que me muero de ganas por verte otra vez, lo sabes. No hace falta que juegues conmigo para ganarme. Yo ya perdí por ti la razón. Sabes que si me llamas. Bueno, festeiros, nós xa nos despedimos con esta coñecidísima canción de Camela, pero non sen antes lembrarvos que se queredes que vayamos aí a gravar a vosa festa, tan só tedes que chamar ao 986 71 0741 ou ben enviar unha mensaxe ao correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Nos xa nos vamos, besiño, vémonos pronto. No pude